A conselleira do Mar visitou o porto de Rianxo para presentar proxectos de mellora das infraestruturas portuarias. Tamén anunciou melloras no porto da Vila e na dársena de Muros, co obxectivo de apoiar o sector pesqueiro e a náutica de Lecer. A conselleira do Mar, Marta Villaverde, visitou o porto de Rianxo para analizar as necesidades nas infraestruturas portuarias e dar a coñecer novos proxectos que mellorarán a actividade pesqueira e a náutica de Lecer na zona. Acompañada do presidente de Portos de Galicia, José Antonio Álvarez, a conselleira reuniuse cos responsables locais e do sector para realizar un balance. Hoxe veño a Rianxo porque é un enclave estratégico, é un enclave moi importante para o sector marítimo pesqueiro desta ría. E, en concreto veño a visitar o porto, a visitar as distintas inversións que levamos feito nos últimos tempos. Comentar que desde ano 2024-25 levamos xa unha inversión importante. As últimas actuacións son do cambio de luminarias, onde levamos unha inversión de 270.000 euros, tamén un cambio de pavimento, é un cambio, unha redefinición dos pavimentos dun aproximadamente 75.000 euros. Estas actuacións forman parte dun proxecto máis amplo de mellora das infraestruturas portuarias na zona, co obxectivo de optimizar o servizo tanto ao sector pesqueiro como á náutica de Lecer. Entre as novidades máis esperadas, destaca a ampliación das instalacións do Club Náutico de Rianxo, que se verá favorecido por un informe favorable do Ministerio de Transición Ecolóxica. A ver o Club Náutico, tamén é importante para este turismo que se fai aquí esta náutica de recreo que se fai na Ría da Arousa. E veño tamén a traerlles unha moi boa noticia, que por fin chegou hoxe pola mañán, recén chegado, temos un informe favorable con condicionantes do Ministerio de Transición Ecolóxica coas estrategias mariñas. Un informe que estudaremos xunto cos nosos técnicos, revisaremos un pouco os condicionantes que nos poñen, pero que creo que poderemos e traballaremos para solventar as condicións que nos poñan para sacar adiante ese proxecto tan ansiado, tanto polo Club Náutico daqui como por nós, para poder ampliar o que as plazas e o club deste porto. A ampliación do Club Náutico de Rianxo, que se prevé cun investimento de 1,7 millóns de euros, permitirá mellorar a infraestrutura para os usuarios e potenciar a náutica de Lecer na Ría da Arousa. A conselleira tamén anunciou melloras no porto pesqueiro que favorecerán o sector mexilloeiro. Nós estamos agradecidos á conselleira non só que nos visite hoxe, senón que a menudo diariamente mostre preocupación nos asuntos que teñen que ver con Rianxo, daqueles que afectan máis directamente ao sector, mas tamén outros que afectan ao conxunto da veciñanza. Ademais, hoxe, recoller outra serie de inquedanzas nas que vimos traballando conxuntamente, tamén nos traen estas boas noticias, particularmente a que ten que ver co Club Náutico, que vai permitir empezar a desbloquear o novo Club Náutico de Rianxo. E, polo final, parece ser que vamos a conseguir ter un Club Náutico decente, como todo o resto da ría, e poder albergar e poder facer de Rianxo un sitio onde podamos vir a disfrutar e podan vir xente de fora, porque hasta ahora non tiñamos plazas suficientes, o náutico non estaba ben adaptado, e parece ser que agora vamos a ter un náutico como o resto da ría, con condicións e aquel. O patrón maior de Rianxo, Miguel Ángel Iglesias, quixo agradecer a visita das autoridades da Xunta para escoitar as súas necesidades. Por ende, tamén resaltou algúns dos cambios máis necesarios para realizar na propia vila. Hai o tema da produción, que é o máis importante, que realmente implica a cofradía. Despois está o tema do dragado do puerto, que realmente fai falta, que os barcos tanto de batea como de pesca en baixamares tocan abaixo, e necesitaríamos que se dragara o puerto, que xa no seu tempo con Rosa Quintana xa estaba aprobado o dragado do puerto daqui da Dársena, pero quedou aí no aire porque o punto de vertido quedará anulado, pero agora como se volveu a reactivar ese punto, pois que fagan o dragado porque é necesario. E como eso, moitas cousas, como a batea que temos para o punto de control, que a solicitábamos para preengorde de marisco, quedou aí no limbo fai 5 anos, e queremos volver a retomar ese tema para que nos dean eso. Pero, antes de nada, o que sí quería dicir é o tema de que agradecer este acto da conselleira de Marta, de que ven ao pueblo, que si teña o ben ver de vir á cofradía a ver estas demandas e a necesidade que temos. Eso digo todo dunha conselleira, a verdade.
A visita deixou claras as boas perspectivas para o futuro de Rianxo, co apoio institucional para mellorar a infraestrutura e reforzar a súa capacidade para acoller máis turistas e profesionais do mar. Así mesmo, no día de hoxe, a conselleira tamén realizou unha visita á Dársena de Muros, onde informou á Confraría de Pescadores da licitación das obras de mellora da rampa de descarga para as embarcacións menores. Este plan contará cun investimento de 140.000 euros para mellorar así as condicións de traballo dos profesionais do sector.